Mesmo nós estamos ao coberto, non nos dá o vento, pero tan pronto saiamos, vai nos vir un bo golpe, así que dúas mans no volante, suxeitamos ben e preparámonos para o que poida acontecer. Aí vai, outro tramo. Suxeitamos e non se moviu o coche. E xa para rematar, moi importante fixarnos cando adiantemos, por exemplo, a un vehículo de grandes dimensións como ben pode ser un camión. Claro, ese camión está nos tapando aire, pero tan pronto lle pasemos, probablemente se fai vento, nos veña un forte refacho e nos mova de repente o coche. Así que recordamos outra vez, dúas mans no volante, suxeitamos firmemente e velocidade un pouquiño suave. Así que xa sabedes, estes son os consellos básicos para manternos seguros ao volante cando hai vento. Volante suxeito e con xeito. Iso na estrada, pero os que non podemos ir no coche, temos que estar na rúa, como a nós hoxe, tamén temos que botar man de certos consellos para evitar caer en riscos cando hai temporais como este de Benjamín que nos está a afectar estes días. Ollo, porque a principal preocupación está aquí no mar, así que, por favor, botade man dese sentido común, non achegarvos a paseos marítimos como este nas horas máis críticas. Por suposto, evitar estar cerca do mar, na area, nos areais da costa, neste caso noroeste da Coruña, tamén da Mariña Lucense, que son as máis afectadas por este temporal. Evidentemente, tampouco practicar deportes acuáticos. De feito, a Secretaría Xeral de Deportes xa prohibiu nesta zona todos os deportes federados ata polo menos a primeira hora de mañá. Atención, porque se tedes que circular pola rúa, que se recomenda? Que recomenda o 112 para evitar caer en riscos? Pois mirade, non pasear polos parques. De feito, temos que contarvos que todos os que pasamos por aquí por a cidade da Coruña están agora mesmo precintados, non se pode acceder por ese perigo de que o vento poida derrubar algunha árbore e poida alcanzar algunha persoa. Por suposto, non subirse a zonas demasiado altas que nos poidan poñer en risco estes refachos fortes de vento que se agardan nas vindeiras horas. E tamén, por suposto, se atopamos algún edificio en mal estado, non pasar por debaixo nin por o lado, porque nos pode alcanzar, pode haber desprendementos e podemos ter algún tipo de accidente. Pero ollo, porque se estamos na casa tamén hai que ter algún tipo de precaucións, como por exemplo, pechar o mellor que poidamos as ventás e tamén as portas para que ese vento non nos poida afectar. E pode parecer obvio, pero se temos algún balcón con algunha maceta que poida caer á rúa, tamén debemos retiralas non só para protexernos a nós, senón a todo o mundo que pase por debaixo. Estes son algúns dos consellos que lanza o 112 para evitar ter algún tipo de susto con este tipo de temporal, pero, sobre todo, o máis importante, se non lo podemos permitir, sair de casa só o estritamente necesario. Temporal, pero aquí estades, ao pé do cañón. Sí, non hai que dar outra.